non é que non mezclen a política con o que é moi voso, o noso. Non ten nada que ver. E orgulloso de algo que é noso. E que hai que manter. E me encanta. E dio con catedráticos a Madrid, moitas veces coincidiu estar en un bar ou en un sitio, na mesma universidade tuve que ir aí a que le deran o título de honor e causa a unha amiga miña, e estuvemos na mesma universidade de Madrid, na Universidade Autonómica de Madrid, dando o premio e falando gallego. O catedrático e le día, pero que nos está mirando, anda que se joda. Como dice a muller aquela, anda que se joda. Para nós, eu creo que para todos os rapaces e rapazas e as profesoras foi unha ilusión moi grande que tiñamos de vir coñecer o Val de Xálima todo, onde se falaba, onde se fala a fala. É algo que tiñamos pensado hai varios anos e que por fin este ano podémoslo facer. Os rapaces e as rapazas, todos os que veñen aquí, ou a maioría deles, eu creo que están moi ilusionados e están contentos co que ven aquí, e creo que tamén lle fará reflexionar sobre a súa identidade cultural e da lingua, e coas semellanzas que ten os povos. Que eso é coñecer eso, é saber para onde camiñamos cara ao futuro moitas veces, acompañando deso.